Quero expresar o meu máis profundo agradecemento ao Progreso por este recoñecemento tan especial. Ser nomeada Lucense do Ano é un gran honor que me enche de emoción e gratitude. Tamén quero dar os parabéns a todas as persoas galardonadas esta noite. Compartir este recoñecemento convosco é un gran prestixio porque representa o talento, o esforzo e o compromiso por facer desta provincia un lugar mellor. Hoxe quero aproveitar esta ocasión para render homenaxe ás profesoras e profesores que marcaron a miña vida. Cada un deles deixou unha fonda pegada en min. Coa súa adicación e paixón non só me ensinaron materias, senón tamén valores que me acompañan sempre. Quero devolverlles o lugar de honra que merecen, porque son fundamentais no noso desenvolvemento como persoas. A educación pública, inclusiva e de calidade é o que nos fai medrar tanto individualmente como colectivamente. É o que nos dá as ferramentas para ser máis fortes, máis libres e máis xustos. E iso nunca debemos esquecelo. Non podo continuar sen agradecerlles aos meus pais, a miña irmá, a toda a miña familia e amizades o seu apoio incondicional. Grazas por estar sempre ao meu carón, por ensinarme que o traballo duro e a bondade son os alicerces fundamentais da vida. O meu marido, Alberto, e os meus fillos, Martiño e Xacobe, grazas por ser o meu motor. Todo o que son e todo o que fago está pensado para vós. Quero aproveitar para recoñecer o equipo da UNED de Lugo, representado aquí por Carlos García. Formamos unha gran familia. Traballamos en algo que nos apaixoa e creo que ese é o segredo que nos fai avanzar e acadar novas metas. Por último, sento a necesidade de insistir na importancia de coidar o noso planeta. Afrontar a crise climática non é unha opción, é unha responsabilidade que temos coa nosa xeración e, sobre todo, coas que veñen. Dende a UNED de Lugo seguiremos comprometidos cos obxectivos e proxectos que axuden a construir un mundo máis sostible e máis xusto. Este galardón é para min unha mostra de confianza e recoñecemento do meu traballo e do de todas as persoas que me acompañan neste camiño. Seguirei traballando aínda con máis paixón. Grazas de corazón por estar sempre aí, polo voso apoio e por crer en min. Moitas grazas e viva Lugo!